virus da lingua azul ameaza de novo as explotacións galegas. Desta volta, dúas novas variantes, os serotipos 3 e 8, están a acender todas as alarmas, porque xa se detectaron os primeiros casos en Galicia de animais bovinos infectados. Polo de agora, xa son 5 os focos localizados e repartidos polas 4 provincias galegas. Pero como chegou esta enfermidade viricata aquí? No 2008, un mosquito introduciu por primeira vez o virus en Galicia. Detectáronse episodios de circulacións dos serotipos 1 e 8, que grazas á vacinación obrigatoria conseguiu erradicarse. Galicia converteuse nunha rexión libre desta doenza e os gandeiros respiraron, pero non de forma definitiva. No ano 2023, o serotipo 4 desta lingua azul chegaba para quedarse. O 17 de febreiro de 2023 confirmábanse 2 focos na provincia de Pontevedra e outros tantos na de Ourense. Nese momento, a vacinación gratuita para os gandeiros pasou a ser obrigatoria na nosa comunidade, unha condición que este mesmo ano cambiou a voluntaria ao terse controlada a enfermidade, iso sí, mantendo as doses a custo cero. Anos despois, a historia repítese. O serotipo 8 volve a aparecer e inclúese o 3, un novo nunca antes visto en Galicia. Hinchazón na vaca, febre, inflamación das mucosas, exceso na salivación ou coxeira son algúns dos síntomas principais, que en casos moi contados remata coa morte do animal. Debe preocuparse o sector gandeiro galego? Pois esa é a pregunta, se debe preocuparse o noso sector. Para iso saímos á rúa, imos ilustrar esta enfermidade nunha explotación, imos ata Láncara, saben do que falamos, pois xa no seu día pasaron esta doenza da lingua azul, pero a pregunta é, sobre todo para nós, para vostedes na casa como consumidores, debemos preocuparnos a hora de consumir pois carne, algún produto cárnico ou lácteos, Fátima? Pois preguntámoslle directamente ao don aquí de Gandería O Palomar, aquí en Láncara, que mensaxe traslada ao consumidor de carnes e lácteos con respecto á lingua azul? Pois un mensaxe de tranquilidade. Un mensaxe de tranquilidade porque realmente non afecta o que está relacionado co consumo, dicir, tanto de leite como de carne, dicir, un virus que se manifesta nas vacas con problemas de baixada reproductiva, de produción, de leite e a súa vez pois problemas reproductivos, abortos, reabsorcións, pero o que está relacionado co consumo, pois non afecta en absoluto, dicir, un mensaxe de tranquilidade total, vamos. Claro, non tantos gandeiros, non, que se chega aquí a lingua azul, se chega a ti agora, claro, eso, como dis, afecta a produción. Sí, claro, é dicir, afectanos moito porque é un problema bastante grave para as explotacións, porque, claro, ao final as vacas baixan a produción, o mosquito que é quen transmite ese virus, pois está nos momentos de máis calor, e os animales xa teñen un estrés calórico debido ás circunstancias da climatología, e hai animales que baixan a produción e despois pois é moi complicado volver a recuperar esa produción aos niveles que tiña que estar o animal. E despois o tema reproductivo pois tamén é fundamental, porque hai reabsorcións e incluso abortos. Cando te encontras con problemas de abortos en estados de gestación de 6 meses, 7, 5, pois hai moitos animales que non os dá recuperado porque, claro, están no momento límite de produción, están no momento de que iban a pasar para a fase de secado, e encontraste que, claro, esos animales xa incluso non os das volvido a empreñar e causa problemas de baixas importantes nunha granxa, claro, que ao final é un tema económico. Medidas preventivas, o don, vacinas, algún tipo de medida? Medidas preventivas, pois o que estamos facendo é intentar que non ter os animales en zonas de humedales, vale, en zonas que estén húmedas, que haixa auga, estancadas, porque ao final os mosquitos ou as moscas, calquera tipo de insecto, están nesas zonas, e despois estamos intentando ter os sistemas de ventilación ao máximo posible para que o mosquito non ande pola granxa ou ningún tipo de mosca, e a maiores utilizamos algún tema preventivo a nivel sanitario, non? É dicir, para evitar que as moscas se reproduzcan pola granxa. Gracias por atendernos, don, pois agardamos que iso efectivamente non se siga estendendo. Grazas, Fátima, moito que debullar sobre este tema. Os colaboradores de seguro que tamén teñen moito que apuntar sobre a lingua azul e moitos recordos estarán vindo agora mesmo a vosa mente. Falamos agora, de seguido vos dou paso, pero se me permitides antes temos conexión con Juan José Badiola, un dos asiduos colaboradores deste programa. Juan José Badiola, veterinario e investigador e tamén director do Centro de Encefalopatías e Enfermidades Transmisibles, agardo dicilo ben, emerxentes. Moi bo día, Juan José.
Hola, que buenos días. Bon día. Juan José, falamos de novos serotipos, pero deben acender as alarmas os nosos gandeiros. Bueno, no, lo que pasa es que entran en juego serotipos que antes no estaban en Galicia, pero estaban en otras comunidades autónomas españolas, ¿eh? Y además en el vecino Portugal también, eso hay que decirlo claro. Entonces, lo que ocurre es que, bueno, hay que tener en cuenta que es que esta enfermedad, este virus, usted ha dicho muy bien, es un virus muy polivalente. Es decir, no se puede hablar de el virus de la lengua azul, sino yo diría de los virus de la lengua azul, porque son distintos serotipos. A la hora de prevenir, de vacunar, hay que tenerlo muy presente, porque si se vacuna si se utiliza una vacuna que no inmuniza frente a un serotipo determinado, el resultado es nulo, porque no inmuniza. Entonces, después hay serotipos que son un poco más graves que otros, bien, depende, es una cuestión muy variada, pero es que esta es una vieja enfermedad. Esta es una enfermedad de origen africano. Y es una enfermedad que en España tuvimos en los años 50, fíjese bien, en los años 50, los primeros brotes. Y después lo que pasa es que estar vinculada a la presencia de esos mosquitos transmisores, que son los culicoides, por cierto, aprovecho para decir, los mismos que han provocado una enfermedad que también en Galicia se conoce, la enfermedad hemorrágica epizootica, quiero decir que yo la he visto y he estado con clínicos veterinarios de la provincia de Orense. Es justo, es que es una velocidad prácticamente idéntica en la sintomatología y en lo demás, el mito de transmisión. Claro, e digo eu, Juan José, será necesario chegar ao punto, como hai uns anos, de obrigar a poñer a vacina? Bueno, en Galicia, cuando se apareció el serotipo que estaba allí presente, el 4, sí que la comunidad autónoma tomó la decisión de hacer una vacunación obligatoria. El problema es, claro, en esta situación actual, donde el virus está tan repartido, con tantos serotipos que están en diversas comunidades autónomas españolas, pues que quizá no tiene mucho sentido. Entonces, lo que ha hecho la Junta de Galicia me parece correcta, que es recomendar la vacunación. Pero claro, vacunar obligatoriamente es una decisión distinta, ¿no? Claro, el ganadero podría pensar que es mejor que le pague la vacuna a la administración, pero es que la administración también llega un momento que no puede asumir esas situaciones tan complejas como la presencia de, fíjese, de dos virus más otro que ya había, el 4, es decir, que realmente es complicado. Pero Logo, vamos, ante un virus tan repartido, como di, que magnitude podemos dicir que pode chegar a cadar? Bueno, quiere decir que qué animales se ven afectados. A ¿O que qué quiere cantidade decir? pode chegar, claro? Bueno, hombre, este es un virus curiosamente que afecta sobre todo a la oveja. O sea, inicialmente es un virus muy letal para la oveja, para la vaca menos, pero también se puede ver afectada. Y de hecho, pues los casos que hemos visto en Galicia son en vacuno. E pro humano? No, no. Esto es lo mismo que el virus que hemos dicho de la enfermedad hemorrágica epizootica. Este virus no se transmite a la especie humana. Por lo tanto, los consumidores pueden estar tranquilos porque no hay ningún riesgo para la seguridad alimentaria ni por la leche ni por la carne. Pois con iso quedamos. Juan José Badiola, agradecidos un día máis por atender a chamada do termómetro. Bo día. Un placer, buen día. Non afecta Esperemos que o se ser humano. controle pronto. Con esa... non sei que quería dicir máis Juan José, pero quedamos con esa mensaxe de calma. Non afecta ao ser humano a hora de consumir carne ou leite, Pepo. Pois é perfecto, é perfecto. Quere dicir que o ser humano vai ter a lingua azul só se bebe viño de Barrantes, en principio. Pero, no, a parte boa co que nos podemos quedar é que unha vez máis se demostra o control exhaustivo que hai nas explotacións e por iso, en canto hai un brote, se detecta prácticamente enseguida. E iso o que ten que facer é tranquilizarnos e garantir que sempre estamos nas mellores mans en canto ao sector productivo de carne de leite en Galicia. Dicía o amigo Badiola antes de despedirse que agarda que se controle pronto, pero, Carla, son un pouco reacios os nosos gandeiros a poñer esa vacina de forma voluntaria? A ver, eu entendo que, en primeiro lugar, hai máis de 20 anos que a Xunta de Galicia está en un proceso de vixiancia continua, non? En segundo lugar, hoxe está recomendando esa vacinación voluntaria. Entendo que tamén para este estereotipo é gratuita, por lo tanto, si está esa recomendación, porque o experto falaba do feito de que podía ser un impedimento que os gandeiros tiveran que pagar, pero
gustaríame rectificar, según a información que eu teño, que é a información da Xunta de Galicia, esta vacinación está facturada, quero decir, A administración vai a pagar, vai a porque eu pagar teño esa entendido, as vacinación. doses. Este Ahora, estereotipo- hai desas doses, Sí, sí. ti encárgaste da vacinación. Que para o Claro, granxeiro pero non moito preocupou no custa. seu día, Gloria, esta enfermidade, non? Pois moito, O uso porque de cabezas fixo dos seus gandeiros. fixo Falamos de hai moi- 15, 16 anos. Non hai tanto, non hai tanto. 2008. Hasta vos podedes acordar incluso, fixaivos se non hai tanto. Sí, sí. Porque a mortandade entre o ganado ovino é grande, o ovino é grande, é grande. Pódese pensar que pode chegar hasta o 70%. Iso para unha explotación gandeira é o fundimento prácticamente. Nesta enfermidade vírica infecciosa e non contagiosa para o ser humano, que é o que nos preocupa sempre maiormente, pois afortunadamente económicamente un non golpe hai para o sector, consecuencias, non hai consecuencias. Ana Galloso, tranquila, hoxe de sobremesa, yogur con leite de cabra, de ovella sen problema. Sen problema, aquí Sí, ningún problema no consumo. É moi importante nestes casos facer moita comunicación e clara, é dicir, que a xente lle cheguen as mensaxes que teñen que chegar, que no consumo non hai ningún tipo de risco alimentario, pero é certo que aínda que é unha enfermidade que se erradicou no seu momento, hai que aprender das cousas que tivemos no seu tempo e que causaron tanta perda económica, porque non afecta na saúde da xente, bueno, si afecta na economía dunha familia, acaba afectando na saúde desa familia. Entón, aprendamos do que pasou, pero sexamos claros que a comunicación na alimentación non hai ningún tipo de problema. Pois seguiremos